Moi boa tarde, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Xa che rin, un pouco apurada, como sempre, porque anduven a facer tareas pendientes e agora veño da horta de regar, de amarrar outra vez os tomates, de podalos, encontrín un que estaba dañado, non seriamente, pero dañado. Pero, bueno, mañá só irei tratar. Bueno, que tal? Como vamos por aquí? Moi boa tarde, Nieves, María Lourdes, Nacho Dávila, que tal? A ver, Nieves, como vai eso por alá por arriba? Moi boas, nos que a comunidade, que tal a semana? Na Serra do Galiñeiro fai un tempo maravilloso, sabedes o día que está quentando aquí o sol, que tamén está maravilloso, fixo algo de vento, que, bueno, anda por aquí Ládor tamén. Moi boas tardes aos recién chegados a todo o mundo, idelle dando me gusta, porque sabéis o que hai 60 personas e 10 me gusta, 15 me gusta. Moi mal. Buscad o pitoco de darlle ao me gusta. E de collendo asiento, que está para chegar a profe. Xa chegou, a profe xa chegou, xa está aquí. A ver se a jefa me saca dunha dúda. Os empezamos cedo cas dúdas, Normalmente botamos aí 10 minutos, hola, que tal, chegadas, bueno, que tal, bueno, sí, por aquí, por alá, chove, canta o sol, e tal. Pero hoxe xa vamos ao gran. A mí gustame así tamén. Quero dicir, vamos entrar en cuestións. As flores dos peramelón son pequenas, así como se foran do tamaño das da borraja. Non é como se foran do tamaño das da borraja, son idénticas, casi idénticas ás da borraja. E son idénticas ás das patatas. En tamaño, en pétalos, en forma, en colores, en todo. O sea, si sabes como é unha flor dunha pataca, pois é así a do peramelón. Por que me preguntas? Que agora tocálleme a mí. Agora tasme que quitar ti, Nacho Dávila, da curiosidade. Por que me preguntas o tamaño das flores? Porque... Por que me faz esa pregunta? Ládor dinos, Nieves Álvarez, yo ya estoy en primeira fila con 3 dispositivos conectados. É verdad que Ládor está a traballar, é raro que estea escribindo, porque normalmente está traballando, pero ten 3 terminales móviles, e pon os 3, cos 3 directos, e dalle aos 3 me gusta, así que dos 40 me gusta, 3 son de Ládor, e os outros que facedes lá. É que esta xente teñolle que atender máis cando poña unha dúda ou algo así. Parecen ser moito as flores que botan as patacas. Ves? Paz tamén sabe que son moi parecidas ás das patacas. Moi boas tardes, comunidade, desde xuño, dinos Mari. Hola, que tal, Mari? O meu peramelón tamén ten as flores así, lilas. Sí, son color lila, como con as rayiñas blancas, ou blancas con rayiñas lilas, ou, bueno, dependendo do tipo de pepino melón, que hai outro que é violeta. Hoy vamos a poner falta de asistencia a la profe. Un minuto. Queredes saber o que estaba facendo? Foise má tarteira, dixo, ostras, que eso son as 8, pero estaba acabando de editar isto. A xenreira non deixan sorrir. Onte fun traballar á parte de Pontevedra e ao salir de traballar, bueno, fun dar unha charla alá, e ao salir de traballar parín en Villa García que había un concertazo e estaba a miña SES, entón tuven que parar no concerto e agora quería poñer así algunha historia cos cachiños do concerto e pillou o toro, porque cheguín da baixo da horta, puxen o directo para que entrarades vós, pero xa me pon Ládor, xa me puxo falta por chegar un minuto tarde, dios mío. Moi boas tardes desde Viveiro, hola desde os soleados, desde os Bios, desde Viveiro, hola desde los Bios, soleados. Susanita, Bios é un sitio ou puxo mal? Tampouco non sei onde é. Se é un sitio, non sei onde é. Buenas tardes desde Laza. María Isabel, hola, que tal? Vigos, Susanita, vale, que escribí. Desde los Vigos soleados,
Moi boa tarde, estou algo fritido, non me vai a calor. Carlos, eu tamén prefiero case un pouquiño máis o frío, porque con calor... O que pasa é que, claro, para o traballo ven o calor, entonces non se pode querer todo nesta vida, o sea, un término medio, e o calor hai no que soportar como sea. Buenas, buenísimas, veña, deditos arriba, dinos Flora. Facedelle caso a Flora. Moi boas, Nusca, boas noticias. Dios, boas noticias. A ver, as plantiñas de cosmos que plantei na aldea xa están con flor. Damián, porque vos vou contar unha cousa. Damián, tamén o sementín eu, e xa empezan a botar o pescosiño para arriba. Que me fixen os hijos, están aí. E nada, sementinos fai 3 días, Genial. O sea, fai unha semana ou así, fundar outra charla a Pontevedra, e Pinto, como é? Non me acordo o nome, Dios mío, Damián Pinto, trouxome un botiño así con sementes de cosmos amarillo, non sei se recordaredes, eu teño cosmos desde blanco, pasando por todos os rosados cantos hai, mezclillas que se fan entre eles hasta chegar ao morado, pero nunca o vira amarillo, non sei que me dixera aquí, unha vez, que o había amarillo, entón a min creadesme necesidades. Estuve buscando o cosmos amarillo e dou unhas sementes Damián, así que só temos nacido. Moi ben, Damián, pareceme genial. Moi boa tarde desde Crecente, moito sol, aproveita para atar os tomatiños e mirando para o froitiño da miña peramelón. Deixade o madurar ben, que senón depois dixitesme, a mí non me gusta, porque senón vai vos a saber máis a pepino que a melón. Moito máis cheo de agua, pero que madure ben ao sol, que lle dé ao soliño. Respondendo a tu comentario de la semana pasada, aí solo activo en un dispositivo. Non sei cal foi a pregunta. Non me acordo o que preguntín fai 2 minutos, ti crees que me vai a acordar o que preguntín a semana pasada. Tendes moita esperanza, ás veces, en min, non teño tanta memoria. Nusquiña, que raio che pasou esta semana co programa da radio? Eu creo que era Repe. Sabes que pasou? A mí non me pasou nada. O sea, o programa da radio, vos mandades preguntas. As preguntas que van escritas non teñen problema porque as desbotan, non? Como que chega Iago, que é o que pon todo en orden, desbota as que xa están... O sea, que poñen no programa en directo. O que pasa que, cando son audios, é diferente, porque os audios hai nos que guardar en un sitio diferente e hai os que pasar ao técnico de sonido. Entonces, eu penso que hubo aí un lío, porque Iago foise de vacacións, colleu unhas vacacións 2 semanas, e alguén se fixo un pouco de lío cos audios e repetiron 3 audios. Eu, claro, non sei que me daba, porque, a ver, entón tampouco non é o que leva iso, non? Entonces, claro, el puxeron o audio, el entra o audio, pero non é que o poñan eles, senón que o pon o técnico de sonido, e houve como unha confusión aí de audios, e puxeron 3 repetidos. Pero, bueno, con destino rápido, Pero non pasou nada, quero dicir tamén repetir, non sei se está. Cando ves la carretera? Cando ves la carretera? Cando ves la carretera? Cal é a pregunta? Moi buenas tardes, Nusca, tropa, dándole al me gusta, escuchando atentamente. Pilar, desde Guipúzcoa. Moi boa tarde, Pilar. Que tal está o tempo por aí por Guipúzcoa? Moi boas tardes, comunidade, Puradolo. Boas tardes, Nusca, e toda a comunidade, desde Oviedo. Tiño unha gana de ir a Oviedo. Mira que me gusta, Bueno, toda esa parte, toda esa zona, gústame moito. Teño que ir, dar unha voltiña. Buenas tardes desde Asturias, que tamén me encanta Asturias, Gijón, bueno, todo Cantábrico, que non o conoso moito, pero Asturias tamén me gusta moito. Vengo de arrancar los ajos, es algo pronto, pero le tengo miedo a la lluvia. Pero non estaban formados aínda, moi temprano para arrancar os allos. En Asturias, por que lle tesme da chuvia? Dan chuvia esta semana, lo? E ademais a chuvia non lle fai mal aos allos. É algo cedo, pero bueno. De momento saíron de cor branca e rosa intenso. Agora agardo a que si se son os amarelos. Home, Damián, non me decepciones, O sea, eu blancos e rojos teño.
pero eu quero amarillo. Bueno, xa veremos a ver que pasa. Bueno, dinos viaxeiros galegos. Bueno, acaba de encontrar esta página, supoño. Viaxeiros galegos. Tengo que mirar eu por esa página, si a tes ou así. Bueno, miro que acabo de encontrar a alguén falando en gallego con geada, con seseo, con cheada, con todas as variedades características dialectales da zona costeira de Galicia. Moi benvido, viaxeiro gallego. Eses dediños para arriba. Boas tardes a todos desde a Coruña. Saludos desde... Espera que isto non sei onde é. Ushuaia, Argentina. Non vou saber pronuncialo ben, non sei se é Ushuaia ou Ushuaia. Nunca os coitín tampouco. Nin o vin escrito. Bueno, pero Argentina. Acá con fuerte nevada. Porque claro, en Argentina está desa hora empezando a entrar no inverno. Claro, bueno, hai que capear os temporales como veñan. Cando vayas a Oviedo, tienes que ir a ver el Museo del Nano. Xa, e lo ti pensas que co que me gusta a min el Nano, que estou sin visitar o seu museo, por favor, que xa musei de pé a pá, fun de arriba para baixo, de baixo dun lado para outro. A min gústame moito Fernando Alonso, gústame a Fórmula 1, gústame o Nano. Como non lle vai ir a ver o museo ao Nano? A ver, en que cabeza colle? Non colle, non colle. Pero volvería, quero dicir. Claro que fun a Oviedo a ver o museo do Nano. Cando escribas Nano, escribe-o con mayúscula. E logo, por que pensas que lle chamo Nano ao meu gato? O sea, o meu gato chamase Nano en honor a Fernando Alonso. Así que... Hola, desde Suiza. Son Olga. Hola, Olga. Fas moi ben dicir que eres Olga porque Thierry Bault non me iba a sonar tan daqui. Moi boa tarde. Nuska, como puedes ver, traspasas fronteras. Agora temos as tanxugueiras, as fillas de Casandra e a Nuska Sousa. Están no mesmo comentario que as tanxugueiras e que as fillas de Casandra. Iso é moito nivel, quero dicir. Non sei se terei o nivel necesario para estar en esa frase con esa xente, pero bueno, que sepades, que non sei se sabedes, pero bueno, Aida Tarrío, Torrado, das Tanxugueiras, foi a miña profe de pandereta e de canto. O sea, non aprendín a cantar unha merda porque ao lado dela, claro, son un lixo. Pero Aida foi a miña profesora de pandereta antes de que se apuntaran xusto para ir ao Benidorm Fest. O sea, antes de que a maioría da xente supera quen eran as tanxugueiras, a min xa me daba clases a miña querida Aida. O sea, eu quería que cantara sempre. Por Dios, cántanos unha canción. Dábamos as clases nun local que tiña unha acústica non moi boa, pero ela, cando se puñía a cantar, o sea, arrujábaseme aquí o pescozo así, e empezábame a recorrer un escalofrío desde aquí, da nuca, todo pola columna vertebral hasta aquí abaixo, puñíaseme a piel de galiña aquí nos brazos, porque eu non sei se tuve esa oportunidade de escoitar a Aida a capela en directo, porque nin arreglos florales, nin autotunís, nin nada. O sea, Aida abre a boca e pon a piel de galiña. E eu cada vez que cantaba, digo, pero como non sabe o mundo de ti? Co chorraco de voz que tes. Bueno, agora xa o mundo sabe quen é. Pero bueno, que eso, que Aida foi a miña, e estou moi orgullosa de que Aida fose a miña profesora de pandereta. Lo sé, neniña, sabía eso. El Nano, viaxeiros galegos, e dicen, hola, ja, non sei que ven a risa, pero bueno, perfecto. Que playas son mejores, las gallegas ou las del sur? A ver, indudablemente, las del norte. Non hai color. Eu sinto moito polos do sur, pero as playas que temos no norte, pois,
Son playas de area moi fina, blanca, eu que sei. Hai unha lesma por aí? Estiven contigo... Viaxeiros galegos. Ai, xa sei quen eres! Vale, estiven contigo en Goián, vale. Escoita, Ushuaia es la última ciudad... Ushuaia, que estaba mal escrito. Ushuaia es la última ciudad del sur de Argentina en la Patagonia. Vale, gracias. Pilar, onde hai unha lesma, lo? Non vexo a lesma. Bueno, estade atentas e se aparece lesma, volvedemos repetir. Nusca, a túa sabiduría vai a ser imprescindible, a xente ainda non o sabe. Bueno, pero a ver, como a min hai moita xente que sabe tamén moitas cousas de hortelar, pero bueno, está ben que cada un teña os seus gustos e que esteades aquí comigo tamén. Hombre, Jesús, que tal? Nusca, estou disgustado porque Jesús ten 3 aguacates hash que están fermosos, pero as brindillas están secando sin ser polinizadas. Foron ben fertilizadas con humus e compost. Pero, a ver, ao mellor están secando... Canto tempo che teñen? Vamos a empezar por aí. Jesús, non te disgustes porque os aguacates son moi caprichosos tamén. Un ano non dá con outro, o sea... Non sei, por que tes 3 hash? Por que non plantastes no medio un bacon, por exemplo? Ou un bacon? Por que tes 3 hash? Contéstame, Jesús. E canto tempo che teñen eses aguacates? Porque se son de menos de 5 ou 6 anos, non é normal que tiren a flor porque son moi noviños. Nusca, ti como a miña parella son fan da Fórmula Juan. Eu os coches dando unhas voltiñas, pero a ela gustalle que lle guste como a ti, pero a ela gustanlle como a ti, a min gustame moito. Están a pleno sol con malla de... Tes os aguacates con malla de sombreo. O ano pasado pasei bastante máis deles e deron aguacates. Non moitos, pero algúns sí. Como non entendo por que lle tes malla de sombreo e como é posible terlle malla de sombreo a un árbol de aguacate tan grandes como son. O sea, entón estásme dicindo que son árboles de menos de 3 anos. Porque un aguacate con 5 anos é un árbol interesante, xa non eres capaz de poñerlle unha malla de sombreo. A min explícame eso, Jesús. Explícame eso que me quedín con duda. E a todo isto, aos aguacates non lle hai que poñer malla de sombreo. O que necesitan é 80 horas de sol diarias, non mallas de sombreo para nada. Os galegos somos así, pero teñolle medo a tanta moda de turistificación, dinos Carlos, porque Nusca ten... xa, claro. Nusca, tes que animarte a escribir un libro de hortelar, eu xa o sei, pero de onde saco tempo? Si a semana pasada prometín facer 2 vídeos para poñer no canal, está lá o primeiro que fixen, aínda que non puden facer. Non tuven tempo. Bueno, tuven tempo, pero tuven tamén outras cousas para facer. Entón, pois, non os fixen. Escribir un libro, como di miña nai, cando sea vella, poderei sentarme a facelo, porque vou ter que facelo, porque hai moita xente que mo di, que mo pide. A min, eu mesma gustaría metelo, pero para min, o sea, eu teño varios libros meus, non son libros, pero son libretas destas que eu son moi manuscritas, xa sabedes, e teño varias libretiñas escritas, cas miñas notiñas e cas miñas cousiñas e todo iso, pois, gustaría metelo dunha maneira un pouco máis ordenada, porque non son moi ordenada para xertas cousas. O sea, eu, dentro do meu desorden, enténdome perfectamente, pero gustaría metelo ordenado de outra maneira. Eu ter un libro sería genial, pero cando teña tempo. Ora non teño moito tempo. Más suscriptores a hipear. Eso, Ignacia foi a que me dixo, si vas a hacer los vídeos, te voy a esperar para hipearte los vídeos. E non os fixen. E claro, tuvo que hipear o vídeo da radio. Que moitas gracias,
Vou directa ao tema, dinos Ramota. Veña, vamos alá. Teño as follas dos calabacíns enormes e os calabacíns empezan a estar para comer. Contanos un pouco cando podar e como. Un abrazo enorme. Vico, mira. Xa me dixen que acababa de vir da miña horta tal cual. O sea, collín os ovos á mañán e un olvidouse de poñer e collín. Por certo, grandón, O sea, é un ovo tocho, grande. Bueno. E sigo collendo calabacíns cada día. Cada día collo 3 ou 4 calabacíns. Pois o sea, e non me canso de comelos, eu podo comer calabacíns todos os días, me ata aquí. Enormes, o sea, enormes non, que a mí non me gusta deixalos medrar moito, pero como eu sempre digo, é mellor que teñades só unha planta de calabacín ben coidadiña, porque vos dá 3 calabacíns cada día, ou un día sí, un día non, 3 calabacíns, o sea, non és capaz de comelos, que ter ao mellor unha dúcia de plantas que non che dá tempo nin a coidalos, nin a atendelos, nin a... Como podar os calabacíns? Ramota, vou a ser tamén eu concreta para ir ao grano, porque eu quéntome moito cando me preguntan sobre un tema que me apasiona, neste caso apasioname porque o calabacín gústame moito, e non me vou a poñer a contestar aquí a todo porque teño 2 vídeos, creo, grandes, destes que duran media hora, para explicar como coidar os calabacíns. Ti compoñer, agora non, agora quédate aquí no directo, todo eso. Pero, cando acabemos o directo, pos na lupa de YouTube, na lupa que é buscadora, pos Nusca, é o primeiro, porque se non leva a miles de vídeos que hai de miles de personas, e pos Nusca calabacíns. E xa che salen así os meus vídeos que teño sobre calabacíns. Vas a encontrar algúns vídeos que son cortiños, que son reels, que ao mellor pois enseño unha cousa pequena, concreta ou así, pero teño 2 vídeos grandes de como entutoralos, que para min é primordial, o sea, eu quero que entutoredes todo o mundo os calabacíns, porque a xente que non os entutora, porque non sabe que se entutoran os calabacíns, como é tan malo de entutorar, porque non ten zarcillos que se agarren, non ten forza en por sí, o sea, telo que ir entutorando cada día, tes que ir como levantando a cabeza cada vez que vas a un do calabacín, e telo que ir podando, porque senón colle oidio. Agora non, porque non estamos no tempo, despois ven o calor e tampouco vai a coller moito oidio, pero, por exemplo, cando empece a vir, acabe julio, por exemplo, ou antes de que acabe julio xa vai a empezar a coller oidio. E tamén teño aí no vídeo como tratalos para coidalos o máximo tempo posible, de un xeito totalmente natural, sobre todo con leite con bicarbonato, porque o oidio vaille genial contra o oidio, que vai a ser o hongo que máis vos colla o calabacín, non é o único problema que vai a ter, pero sí que é dos problemas de hongos que máis vos vai a ter o calabacín, vai a ser o oidio. E o oidio é como o polvillo blanco ese que collen nas follas, que che pode matar o calabacín en nada, en 0, entón hai que ter moito cuidado e precaución con eles, e como podalo, pois, mellor que dixilo, é mellor que veses o vídeo porque unha imagen vale máis que 1000 palabras, por moito que che explique ti como vas entutorando a folla que queda xusto por debaixo do segundo calabacín, esta quítalla porque ten que estar moi aireado, así de paso miras como os entutoro eu, e ponlle o tutor para levantalo, para telo erguido, levantado, que vai xa ir moito, moito, moito máis mellor. Biquiños paloló, pois xa está, xa yo darellos, mañán vou non buscar para traballar, ou se non fun buscala, pero mañán xa vou buscar. Bicha, como vas? Teño os tomates como o primeiro día que os puxen na miña vida. A finca leva 3 anos ou 4 de monte. E a pregunta é, quero dicir, como o primeiro día que os puxestes de pequenos, están pequeniños, pois pode ser por falta de calor, porque os puxeras moi xuntos ou porque os puxeras á sombra de outra cousa. Os tomates necesitan pleno sol, son da familia das solanáceas.
e sendo das familias das solanáceas necesitan sol directo. Eu, con tan pouca información que me das, non che podo axudar. Agora, si puderas sacarlle fotos ao sitio, ao lugar completo, á planta en particular, como tes ti a terra, e me explicas un pouquiño como abonastes, e me mandas todas esas fotos á radio, contesto-che a pregunta mirando as fotos e todo, e podo-che axudar. Pero eu con tan poucos datos non sei. Ti a xente como ti xa podemos estar atentos aos teus conocementos para ver se nos pega algo aos ignorantes. Carlos, mira, estou segura que ti vas a controlar moitísimo de 2 temas ou 3, pero moitísimo, eu non teño nin pajolera idea. Ser ignorante, a ver, cando ignoras unha cousa eres ignorante en esa cousa, pero non é o que engloba a palabra en sí, a ignorancia é outra cousa. Non saber, non ter conhecimentos de algo non é ser un ignorante. Eu non sei de todo. Entonces, o que sei, como a todo mundo, sei de 2 cousas ou 3, como a todo mundo. O que teño é a grandísima suerte de que exista YouTube, que existan as redes sociales para eu poder transmitir o que sei e podervos axudar e enseñarvos a iso. Nusca, teño unha maseira que nos cortes de poda fórmanselle como algodón. Sei perfectamente que é o que é. E neste caso, mira, Monse, o sea, sei o que é, vouche axudar xa, agora mismo, porque iso é algo que xa sei perfectamente o que é, porque é moi característico, e máis explicástelo ben, xusto nos cortes da masanseira. Estou segura, ademais, que é unha masanseira roja, que non é unha golden, que non é unha masán que dá masán xusto agora no verán. Estou casi segura ao 100%. Bueno, como é moi característico e sei o que é, xa che vou a axudar. Pero agradeceríache moitísimo que me mandaras unha foto da masanseira completa, unha foto máis cerca, unha foto do corte co algodón antes de botar o tratamento que che vou dicir. E que me mandaras á radio, porfa, xa non porque che conteste, porque che vou contestar agora e xa vos axudo agora aquí, senón porque este tipo de problema, que non é máis que cochinilla algodonosa, non é máis non, coidado, que a cochinilla algodonosa mata unha masanseira en un par de anos ou 3 podecha liquidar, por boa que estea a masanseira, porque é moi chupona. Pero gústame que encantaríame que me axudaras ti a min tamén mandando máis fotos á radio, porque eu así, cando poña esas fotos no vídeo, eu podo poñer aquí no meu canal de YouTube, vou a poder axudar a moita máis xente, porque van a ver o problema, sabes, visualmente vendo unha foto, porque eu cando mandades as fotos á radio, despois eu edito o vídeo e subo a foto que vos mandades. Entón a xente pode ver o meu vídeo, o que ti preguntastes, a túa foto, e sobre eso dou a resposta. Entón agradeceríache moito que me mandases a foto da cochinilla algodonosa, que é eso. Entón, como tratala? Mira, vasme a facer caso, pero vasme a facer caso totalmente como cho digo. Vas a comprar xabón potásico, pero valo a comprar o que xa está feito, o sea, perdón, que xabón potásico. Aceite de nin, muller. Estaba pensando, que estou dicindo? Aceite de nin é económico, o sea, podes encontrar o litro sobre 7, 8, 9 euros. Todo mal, pero durache anos e anos e anos e anos, o sea, podeche parecer caro porque é un litro solo, pero vaiche a cundir moitísimo, e vaiche a facer moita falta, sobre todo nunha horta ecológica, vale para moitas cousas. Bueno, cando teñas o aceite de nin, botas un pouquiño nunha tapa, pero nunha tapiña de agua ou de gaseosa, sabes, así, un pouquiño, porque non queremos contaminar o resto do bote. Entón, bótalo nun taponciño de agua, moi pouquiño. E colles un pincel, compras un pincel destes en Cadena 100. Faino con un pincel, faime caso, o sea, non teño aquí arriba, pero cun pincel de pintar, non de acuarela, porque os de acuarela son demasiado como
suaves, son para outra cousa, van a absorber o líquido e non van a soltar. Un pinceliño, non sei, para pintar, normal, para pintar con pintura acrílica ou para pintar con óleo ou así, un pincel normal, plano. Vas mollando e vaslle ir dando, non facéndolle así para baixo, porque senón pode che caer a cochinilla, entón pode volver para arriba, non? Ti simplemente mollas o pincel e vaslle facendo puc, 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 encima. Ese algodonsiño que ti ves é un tipo como de pulgón, é parecido a un pulgón, será unha cochinilla, pero é un bicho parecido a un pulgón, só que é un pouquiño máis grande, non moito máis, pero é un pouquiño máis grande. Viven moito xuntos, o sea, póñense como todos xuntos, e por iso me identifiquei no ben, porque me dixestes que o tiñas nos cortes. Cando facemos un corte e non acaba de cicatrizar ben, a cochinilla ponse xusto donde fa o corte, entre a corteza e a leña, a parte leñosa da ar, e ponse aquí. E vai a ir absorbendo dai, alimentase da salvia do frutal, e vai criando como se fora unha agalla, cría como un bochiño, aí xusto nese corte, pero que son elas, tanto reproducíndose como comendo, como vivindo aí. E ao ir comendo, elas, para protegerse, crían como se fora ese polviño blanco, que é como se fora un algodón, pero realmente é un algodón moi parecido ao algodón de azúcar que hai nas festas. Non sabes cando nas festas che dan azúcar nun pau? Ese algodón, que se o tocas e o apretas, desaparece, desfaise. Bueno, pois, pódelo comprobar se queres, ti tocaslle con agua á cochinilla e vai a desaparecer ese algodón, que sería como se fora unha especie de telaraña que ela mesma forma ao seu alrededor para protegerse, é a súa maneira como de protección, como se fora unha especie de tela de araña, non? Pero, se tes coidado e o mollas co aceite así, pim, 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 se muere. Totalmente. E máis, non tes que volver a botar. Pode ser que che quedara algún ao millor dentro da corteza e en 15 días tes que volver a botar. Ollo, aceite puro. Estou dicindo que ten que ser co pincel, porque tes que ter moito coidado, porque podes dañar o árbol. Non se pode botar alegremente por todo. Solo, únicamente, exclusivamente, con moito coidado, solo encima desa cochinilla. O aceite de nin, bueno, a ver, valeríache tamén aceite de parafina, pero o aceite de parafina con calor non se pode usar porque é máis fototóxico, é máis fitotóxico tamén, o sea, podeche queimar o árbol, é mellor para o inverno. Entón, con este aceite o que vas a facer é crear unha película xusto encima e morren afogadas. A cochinilla morre afogada. Entón, o sea, tes xa un remedio perfecto. Pero bueno, espero polas fotos, eu cumplín, agora espero que ti tamén cumples. Mañá se che mando toda a información. Gracias, Monse! Moitas gracias. Entendido, jefa. Buenas tardes, desde Río Torto. Que tal, Cristina? Con unha brocha, non, unha brocha moi gorda, coño. Non, eu refiarome a un pinceliño plano de menos de 1 centímetro de ancho e que sea planiño. Cas cedras duras para que non jotee o aceite por ningún lado e que vaya xusto a donde ti queres, sabes? Teño que mirar eu si me rebrota, ojalá me rebrotara a min un pouquiño de cochinilla, porque vos enseñaría en un vídeo a facelo xa esta semana. E dir mirar, porque eu tiño unha masanceira xa ben dañada, xa ben con cochinilla do invernadero, e sempre estuvo así. Botinlle tratamientos os de Cristo, de todo, vinagre casi puro, casi queimín o masanceiro unha vez de tanto xabón potásico, de botarlle, nada, volvían todas. Isto foi un invento meu, dixo eu, bueno, pois, de perdidos ao río, vounas a afogar con aceite de nin. É que separes que casi cumprín o aceite de nin exclusivamente só para iso, casi non, cumprín para iso. Vou probar. O sea, parafina non, porque a parafina no verán non se pode usar, pero listo. Dado que nadie es omnisciente, toma palabra,
todos somos ignorantes, todos ignoramos algo. É verdad, o sea, non hai nadie que sepa de todo, non nos dá tempo na vida a saber de todo, porque non temos tempo físico para aprender. Capacidade mental, posiblemente sí, pero non temos tempo na vida para aprender tantas cousas. Yo riego en bueu cada 4 días. Bueno, aínda que regues cada 4 días, a ver, se dices unha terra que está ben preparada, é unha terra que está ben abonada, ben fertilizada, que lle botas bastante compost e tal, hai moito microorganismo e a terra está ben, regar cada 4 días non é malo. O meu consello, porque 4 días a min pareceme moito tempo, non? Sobre todo cando ven o tempo moi seco, de calor, ou con nordeste ainda encima que seca demasiado a terra, pareceme moito tempo, pero se ti regas cada 4 días, o meu consello é que en eses 4 días non regues superficialmente, que regues profundo, porque se regamos moi superficialmente, as plantas van a criar as raíces de comer solo superficialmente, porque é onde está a agua. Donde este agua, onde van a estar os nutrientes para a planta? Porque a planta non come nutrientes se non hai humedad. A través da auga é como absorbe os nutrientes do chan. Entón, rega profundo, pero profundo que lle chegue a agua hasta os nós, hasta que afoga, hasta que diga non quero máis. Entón, eso está ben. Venga, a me gusta, por favor, que os lo impide, os dá vergüenza, que va, Ignacia, lo que pasa que eu penso que os do me gusta, eu teño unha maioría de persoas seguidoras que son xente maior, que normalmente poñen incluso os vídeos ou os directos, os netos, ou a filla, ou o sobrinho, ou alguén que lles pon, porque elas non saben, non? Entón, esa xente maior, a que lle mando bico super especial, pois eu entendo que non sepan darlle ao me gusto ou así, pero bueno, que tamén lle poden dicir ao neto ou á filla ou á sobrinha, dadelle ao me gusta antes de que nusca me empece a romper a cabeza con que lle teño que dar eu. O sea, cando vou dar unha charla por aí, é algo que me enorgullece moito, porque vou dar unha charla e teño jefiñas. Na fila de adiante hai moita xente maior, pero maior, como a miña nai, ou máis maior, ou así, ali, en primeira fila, encantadas de verme, contentísimas e emocionadas, o sea, xente moi maior emocionada por verme. E que vou un delas ou doulle un abrazo e dime, quéroche. Xente que non conozo de nada, o sea, xente maior e dime, quéroche. Como vas a querer? Non sei, é maravilloso. Entón, eu, claro, eu entendo que toda esa xente que me ve os vídeos que non sepa moi ben como manejar, pero o resto que sabedes, dadelle ao me gusta. E outra cousa, suscribidevos ao canal, porque esta semana non, a semana pasada puxen non sei por que o puxen tamén, pero bueno, puxen en Facebook un enlace ao meu canal, poñendo xentiña, invito-vos a que veñades a suscribirvos, que é gratis ao meu canal, non? Iso a min axúdame moito no meu canal e tal. E hubo, pois, varias persoas que me escribiron dicindo, pois a min sáleme que teño que pagar. Iso é mentira. O sea, seguir un canal de YouTube é totalmente gratuito. Pero sí que é verdad, porque dicen, mándame unha captura do que che piden, porque iso é mentira. Claro, é facerse como socia, ese é outro rollo aparte, ese é como... pero iso é optativo. O sea, diste, eu, aparte de suscribirme ao canal, que é totalmente gratuito, pois eu quero facerme socia. Hai unhas cuotas, eu non sei, que non sei nin como quitalo, Eso, que se o pudera quitar, só quitaba. Pero sí que hai xente que está como suscrito ao canal e ten como un pago mensual, non sei, son 2 euros ou 2,95, ou 1,95, unha cousa así. Pero é que iso é opcional. E por darlle un pitoco non che van a cobrar, porque che teñen que pedir datos. Non por darche un pitoco se quedes sin cartos no banco, quero dicir.
pero suscribirse ao canal gratis. O castigo maior das rodillas. Porque lle dan as rodillas aquí. Faltan 29 deditos. Dios, menos mal que está aí Lado. Lado, non estás traballando hoxe, que estás lendo moitos comentarios e todo. Aconséjame cada cuánto regar mejor, las tengo grandes con floración, tengo miedo de que las flores partan. Pero las tengo grandes con floración. ¿O qué? Lo que tienes grandes con floración. Aconséjame cada cuánto regar. A ver. Cada cuánto... os tomates. Cada canto regar os tomates. A ver, estálo facendo ben, quero dicir, non pasa nada, ti podes regar cada 4 días se o teu traballo non che permite, non sei, regar máis a menudo ou así, pero aínda que puideras regar máis a menudo, ti podes regar un día sí e un día non, por exemplo, regar superficialmente, pero unha vez á semana hai que regar profundo, hai que ter a terra mollada en dentro, máis abaixo, porque senón as plantas volvense dependientes desa humedad superficial, porque é onde teñen as raíces, e sufren máis cando hai sequía, porque non teñen onde ir buscar agua, que non teñen raíces profundas. Entonces, hai nas que acostumbrar a que vayan buscar agua ao fondo tamén. Entón, cada canto hai que regar, depende moitísimo do tipo de terra que teñas, do compost que lle botes, porque unha terra que ten un bo compost e que hai unha actividade microbiana potente nesa terra, ao mellor podía regar unha vez á semana de sobra, pero claro, se tes unha terra que está máis pobriña, empobrecida, ou que lle botastes cousas que non deberías, non sei, por exemplo, cal ou así, queimástelo o chan e agora tens que botar comida artificial, non? Eses granulados tipo 15-15. Tens que regar máis a menudo, porque se non hai actividade microbiana, microorganismos que alimenten a planta día tras día, sin descanso, tens que regar moito máis a menudo. Entonces, cada canto regar, eso non... Ninguén che pode dicir, e se cho din non son acertados no tema, porque depende da calidad de terra que teñas. Se é unha terra que drena moito e escapa, marcha e a media hora se tes a terra seca, tens que regar máis a menudo. Pero eu, por exemplo, na miña terra, que a teño esponjosa, moi ben nutrida, con moitísimo compost que lle aporto continuamente, e humus de lombrís, a miña terra aguanta húmeda moitísimo tempo, superficialmente non, porque lle dá o sol e porque o vento tamén seca, pero eu fago así, esa está húmedo. Quer dicir, depende moito da calidad da terra. Non sei se teño algún problema para que non leas a miña consulta. Ves? Pois fixestes mal. Non tiñas problema ningún, acabo de ler a túa consulta, pero non lín o que preguntastes. E agora ir para atrás é complicadísimo. Non hai problemas. A ver, como te chamas? Cutilla 55. Cutilla 55, o que faz mal é facer este tipo de comentario porque agora podía haber lido a consulta. Pudestes haber posto, non sei se teño algún problema para que non leas a miña consulta, que é a seguinte, taca, no mismo mensaje, e agora tiña lido. Que pasa? Vos sondes moita xente aí, que mira, agora 167 personas, que non todas escribides, seino, pero que ao mellor cada minuto escribides 50 mensajes. Eu non vou a dar lido 50 mensajes nin de coña, non son capaz. E máis só estaría lendo mensajes, non podería responder. Entón, pois... Hoy teño libro, el convenio de mi sector exige que los fines de semana... 2 fines de semana libres al mes. Que guai. Pois moi ben, Lador. Perfecto. Pois a disfrutar tamén, que carai. Para mí a xente maior é un tesouro. Si que o é. Para min tamén. E non só a miña xente maior, non só a miña nai, senón a xente maior en general. O sea, se sabedes escoitar, teñen moito que aportar, moito que enseñarnos.
De pequena pasaba horas a escoitalos contar contos e historias de antes. Iso é o que me gusta a min tamén, Patricia. Hola, Nuska, me encantan tus vídeos, espero llegar a jubilarme y poder dedicarme más al huerto, aunque nunca será parecido al tuyo, Vicos, porque non se vai a parecer ao meu. O sea, as instruccións telas, bueno, non fago tantos vídeos como me gustaría facer, para enseñarvos todas as cousas que me gustaría de verdade enseñarvos de todo, pero sí que podes, ti diseña a horta, faino, e saberás como, o sea, cando te jubiles, saberás o placer tan grande que aporta o benestar, a tranquilidade, non sei, a paz interior, ves a vida de outra maneira, vela con máis tranquilidade, deixas pasar, o sea, a horta enséñache a non querer todo pa allá, a ter paciencia e a entender que cada cousa ten o seu tempo, o seu lugar, o seu sitio, tamén che dá lesións de vida dicíndoche escoita, que querías ter un repolo en 2 meses. Prepárate que hasta dentro de 7 ou 8 ou 9 meses non vas a ter repolo. Enséñache eso, enséñache, relájate, aquí non temos repolos, non é un Mercadona, o sea, tranquilidade. Os nosos calabacíns deste ano botan moitas flores, femia, pero machos poucos. Bueno, faltalle estabilidade, Rosa. Créeme que se os tes ben aireados, aireados significa que cada calabacín necesita 1 metro cuadrado para el solo, cada calabacín, porque se o compunjas con outras plantas, lle pos cerca outras plantas, lle dá sombra ou lle rouban nutrientes, porque é moi exigente tamén, vai a quedarse chiquitín e pequeno. E mentras o calabacín non teña a seguridade absoluta de que os seus frutos van a ser, van a poder chegar a bo término, non che bota as flores, ou che bota solo flores femia, ou che bota solo flores macho. Non hai polinización. Así que ti intenta mantelo san, mantelo húmedo, que lle dé o sol, que necesita moitísimo sol, en tutoro para apartalo do chan e mantenlle humedad. E de vez en cando, porque é unha planta que aporta moitísimo fruto, moitísimo. O sea, isto fixo en 3 días ou 4 días, todo máis. De que era así, a ser así, en 4 días. O sea, esa planta ten que traballar moito. De vez en cando está ben que lle botemos pois un pouquiño de humus de lombriz, por exemplo, no riego, aportado no riego, porque vai a ser moito máis fácil de absorber. Ou mollas a terra e botaslle por arriba, ou botaslle por arriba e depois regas. Quero dicir que lle sea fácil de absorber. Creo que non salen todas as consultas. As nogueiras non chegan a agardar as noces porque se poñen negras xa no árbol. A ver, non creo que salen todas as consultas. Eu penso que sí, que salen todas as consultas, o que pasa que eu non as leo. Escoita, se te suscribes hoxe ao canal hasta mañán, non podes empezar a comentar, porque eu tuveñe que poñer un mínimo de horas, pero vai por sistema. O mínimo eran 24 horas, 2 días ou unha semana. Porque senón podía, non sei, hai xente que ao mellor se suscribe, fai a consulta e despois desuscríbese. Supoño que sería por eso, ou por algo así parecido. Entón, pois, supoño que para evitar eso, eu tuve que escoller que pauta quería marcar e collín a mínima, que son 24 horas, creo, Entón, se te acabas de suscribir ao canal, non podes comentar, ao mellor é iso, nada máis. Ese é o problema, porque se poñen as noces negras no árbol. Vale, pois mira, pode ser por 2 cousas, pero tamén me faltan datos, o sea, porque se poñen as noces negras no árbol. Pode ser por 2 motivos principales, que pode ser por motivos 1000, pero se as noces chegan a medrar, pero cando están así, se che poñen negras e caen, necesito saber máis datos,
porque pode ser un hongo, ademais é un hongo específico do nojal, é a negrura da nojeira. Pero teño que saber, se ti cando colles esa noz, o negro é blando, se é blandengue, e se as follas do nojal teñen circuliños castaños ou circuliños tamén negriños, o sea, se está enfermo o árbol, ou se as follas están sanas completamente, pero che pasa igual o de que se che pon a noz negra, que pode ser unha mosca que pon as súas larvas, o sea, ten o seu sistema ovopositor no culo, mete na tona verde das nozes, pon os ovos, pero debaixo da tona, o sea, clavos, méteos para dentro e clavos. Entonces, a larva, cando empeza a nacer, vais alimentando desa codia verde. E ponse negra, claro, evidentemente, moitas caen ao chan e outras quedan no árbol. Pero acabase metendo tamén en dentro da noz, do fruto. Entonces, eu necesito máis datos. Como están as follas do nojal, cando abres unha noz, como está por dentro, se está blanca ou se está negra, como petrificada, e se as manchas que ten negras son blandas ou son cauterizadas, como crochas, porque senón eu tampouco non che sei dicir nin axudar. El huerto es terapéutico, estou totalmente de acordo, o sea, absolutamente de acordo. Vamos por aquí, onde vou? Hola, desde Coirós, non é Coiros ou Coirós. Esta semana non foi boa para a miña horta. A Saraiva, donde é Coirós logo, porque aquí non houve Saraiva. Joder, que pena. A Saraiva acaboume, con todo o que tiña plantado. Que era moito e algo de todo, que desastre. De onde é Coirós? Vou mirar, por curiosidade, porque aquí non hubo Saraiva esta semana, non hubo nin chuvia. Coirós. En Betanzos, por Betanzos. Non me busca. Mazaricos. Mazaricos pode ser por aí, pola parte... Joder, que pena, pois... Mira, vouche dicir unha cousa, Mari Carmen. A ver, eu non creo que volva a vir outra Saraiva ou que che veña un pedraseiro que che coime... Pero ainda estás no límite, pero ainda estás a tempo de volver a plantar. Eu non sei por aí, por esa zona, se ainda nos mercadillos ou así tendes ainda plantas para volver a plantar, pero non estás tan fora de tempo. A ver, para mí sí, porque aquí plantamos moi temprano, pero ainda poderías plantar algo, polo menos algo, muller, ainda que se non encontra pimentos, por exemplo, a mellor vas algo tarde, pero para plantar uns tomates, uns calabacíns, unhas berenjenas e así, lechugas, repolos e brécol, pois ao mellor ainda vas a tempo, Yo siempre pensé, los calabacines, si miras, los ves crecer. Sí, totalmente. A min ás veces dame gana, digo, que me dera ter unha cámara e podela deixar na horta, non sei, 5 ou 6 horas, gravando así, porque veríalo crecer a esa velocidade. Porque se eu pola noite fíjome, teño os calabacíns así, ao día seguinte, saco un calabacín así, quero dicir, medran a ojos vista. Eu penso que se te sentas, velos crecer. Hombre, chegounos Cristian. Que tal, señora Cristian? Estou tirada na carretera, reventou unha roda. Mima, esperando pola grúa. Que puñeta. Bueno, acompañámosche, Cris. Espero que non tarde moito en chegaren ao rescate da nosa querida Cristian. Hola, Nusca, desde Asturias. Tengo que levantar todos los ajos y cebolletas porque se fueron a flor y no desarrollaron.
Los ajos han desarrollado además brotes, cada uno de los dientes. ¿Cómo los...? A ver, Anabel, os allos non se van a flor, a non ser que sean allo elefante, porque ten un tipo de crecimento máis parecido a un puerro que a un allo. Pero os allos desarrollan brotes, o sea, é a súa maneira de facer a cabeza de allos, se xa os arrancastes non... Hai que esperar a que eses... Cando plantas un allo normal, primeiro crece como unhas cintas e despois desarrolla como se foran laxos, pero hai que esperar a que eses laxos entren en senescencia, en por sí solos, para que desarrolle ben a cabeza debaixo da terra. Arrancástelos moi rápido. Ahora, as cebolletas, se che foron a flor, a cebolleta é un tipo de cebolo que hai que plantar, pero en 2 ou 3 meses só tes para coller. Non podes esperar a que vai á flor, porque sí que a cebolleta, senón, despois non a podes comer nin aproveitar. Pero os allos, penso que fixestes mal en arrancalos, porque a súa maneira normal de desarrollar é esa, separarse en cintas, en laxos, para formar a cabeza. Falando de nogales, Nusca, pódese podar para non deixalo crecer demasiado? Sí, Monse, pero ten cuidado donde tes plantado un nogal, porque un nogal ten unha alelopatía negativa para plantas que crecen arredor. Por si non sabedes o que é alelopatía negativa, os nogales, o sea, as plantas, para defender o seu territorio, digamos, non teñen espadas, nin misiles, pero son capaces a desarrollar como uns ácidos, como uns vapores, uns vaos, a través das súas follas ou das súas raíces, uns vaos como uns vapores que se chaman alelopáticos, que o que fan é evitar que nasa nada ao seu alrededor. Eu non sei se escoitástedes, pero os vellos de antes dixían que non podías tomar unha siesta debaixo do nogal que che quitaba o alento. O sea, pero dixíano porque debaixo do nogal non crece nada, porque ten esa carga de alelopatía que non permite nacer nada. Entón, cuidado donde o tes, porque se o tes como cerca do bancal ou cerca de tal, mentre o nogal é pequeno, non pasa nada, pero cando sea un nogal grande, debaixo do nogal non nace nada. E máis, as follas que che caen do nogal non deberías de compostalas, porque a alelopatía negativa que é capaz a ter o nogal pasa o proceso de compostaje, as follas desaparecen de todo no compost e queda a alelopatía ali. E despois ti botas ese compost ás túas lechugas e non che nace nada. E dirás ti, pois botiñe compost a tope e non me nace nada. Hai cousas que a composteira non se deberían de botar, e menos abusar delas, e cando temos un nogal e lle caen as follas, caenlle moitas follas. Se o botas á composteira estás facendo un efecto dominó nada interesante para a túa horta. Entón, cuidado cas follas de nogal, pero a túa pregunta, se o queres cortar, pódelo cortar, ademais, é un árbol que soporta perfectamente o corte que queiras darlle. Pasa o mismo a un aguacate. Un aguacate, se te interesa telo ao alcance da man, pódelo cortar á altura que che dé a real gana e deixarlle 2 troncos solo así, e vai a ser tan gordo o tronco principal como os 2 troncos secundarios, digamos, e todo o que vai de aí para arriba podeslo cortar. Soporta moi ben as podas, non o priva de dar fruto, pero se o deixas ir, por exemplo, un aguacate pode medir 20 metros e ser do alto dun eucalipto. Despois tens que esperar que caen os frutos ao chan de maduros porque non lle chegas. Claro. Ánimo, Cris, vamos, que ti podes. Xa está chegando ahora mismo a chisma. Como los conservo? O que... Como conservas os allos?
A ver, se están demasiado tiernos, o allo tierno non se conserva tan facilmente. Agora, unha maneira de gardar, se tes moitos e che dá pena, é estes días comer bastante allo, facer sopa de allo, e outra maneira de conservalos, por exemplo, é picalo moi menudiño, non lle quites esas cintas porque as podes comer ben, pico ou trituro con aceite de oliva e congélalo en dados, en cubitos de hielo, por exemplo, non? E despois esa cubitera vacíala en unha bolsa e volves a facer outra vez máis cubitos de aceite de oliva con allo triturado. E despois, por exemplo, para facer un guiso, unha sopa ou o que queiras, podes coller ese cubito congelado e botalo á tarteira. E xa tirías, pois, ese aporte de allo fresco e de aceite de oliva para o teu guiso, para a túa sopa, para o que queiras usalo, non? É unha maneira de conservalos agora que os arrancastes, porque é unha pena, claro, porque o allo tierno non se conserva, porque non ten o poder de conservación, porque non chegou a facer a senescencia, e entón pois non se vai a conservar. Este año los allos me pillaron rolla. Uf, que haces? Po ano non plantalos no mesmo sitio. Mira, a rolla é un dos hongos máis persistentes e puñeteros que hai nunha horta. Vámonos a atacar sempre a familia das aliáceas, o sea, allos, puerros, cebolas, gladiolos, jazmíns, jacintos, todo ese tipo de chismes. Bueno, entre outras plantas tamén, pero sobre todo as que teñen o bulbo debaixo da terra. É moi mala de erradicar, non vale botarlle cobre ou azufre ou sulfato de non sei que cura tamén outros hongos, porque non é así. Si queres botar, a ver, o que pasa é que estamos a unha altura que os allos están medios desarrollados. Entón, se a rolla non está moi avanzada e queres botarlle algo para frenar, porque curar non vas a curalo, tens que ir coller algo químico. Ten que ser algo químico. Pero ten que poñer no bote rolla. Como non o poña, olvídate, non o collas, porque se che queren vender, por exemplo, na tienda agraria un fungicida de amplio espectro para que lle botes a rolla, e ti vas a ler abaixo nas instruccións para que tipo de hongos está recomendado, e entre todos non pon rolla, non che vai a valer para nada, porque a rolla é moi, moi insistente, puñetera e resistente. Entón, que vas a ter que facer? Tirar as semillas. Non plantar bulbos, o sea, nin cebola, nin allo, nin puerro mínimo en esa zona en 2 ou 3 anos. E po ano vas a ter que estar moi pendiente donde os poñas, vas a ter que estar moi pendiente e insistirlle moitísimo, moitísimo con cola de cabalo e con purín de ortiga, fertilizando ben a terra para que estean as plantas fuertes, moi pendiente. Se non deixar de plantar allos un ano, ou 2 ou 3, non pasa nada, cómpralos, que casi é a mellor opción. Se tes a rolla instalada na horta, antes de que vai a máis, é mellor que deixes de plantalos uns anos. Oye, e tú consumes moito YouTube? A mí me preguntas? No, eu non, porque non teño tempo, o sea, eu non teño tempo. Fai anos sí que miraba algúns canales, teño recomendado aquí algún canal, pero xa non me acordo nin como se chama. Mi jardín en el desierto, gustábame moitísimo, pero eu debo levar 2 ou 3 anos, desde que me fixen autónoma, non teño tempo. Non consumo de YouTube casi nada. Cando necesito como facer non sei que, moi puntual, pero da horta non me dá tempo. Non me gustan los químicos, hai algo natural. Para curar a rolla, non. Para frenala, podes intentalo con cola de cabalo, pero potente, a unha dilusión de 5, 10, o sea, a mitad agua e mitad cola de cabalo. Feita na casa, ou, bueno, comprada tamén. Pero intento e botallo cada 2 ou 3 días. E se donde ti vives, que eu non sei de onde vives, tierra e semillas,
Si donde ti vives non fai tanta humedad, eu botaríalle azufre, non mojable, o sea, azufre en polvo, para que lle quedara pegado á rolla, pero o azufre hai no que botar, claro, en climas secos e cálidos, que non pase moito de 30 grados, porque tamén sería fitotóxico, ou de 30 grados sería fototóxico xa. Entonces eu botaría azufre, intento, proba con azufre. Nada, eres de Coruña, pero iso non me di nada, porque eu tamén son da Coruña, pero da Coruña da costa, de Coruña máis do interior, de Coruña fai calor estes días, está seco. Intento, tierra semillas, compra azufre, e botalle azufre. Dígoche que ten que ser con calor, pero aínda que o botes cando fai humedad, o único que vai a facer é que non é tan efectivo. Pero se che digo, mellor polvo de aplicar seco, non mollable, mételo nun calcetín e faz, aínda que sea así, se non tes un fuelle ou así, para botalo. Porque che digo, porque se che dan polvo mojable de azufre, vanlo a ter que botar con agua e a rolla é moi puñetera porque está instalada, pero se lle soplas escapa, e todas esas esporas, ao botarlle agua, pódense esparcir. Entonces o polvo, para min, é a mellor opción. E los puedo aguantar ou los tengo que quitar. Si eres capaz de aguantalos un par de meses máis sin que se sequen hasta que se volvan amarillos, porque a rolla o que fai é desecalos, deseca os allos totalmente. Entón, se os podes aguantar botándolle azufre, pero tampouco podes abusar moito do azufre, entendes? Podes botar non sei, cada 10 días, 3 veces nada máis, e intercálalle cola de cabalo. Se os podes aguantar 2 meses máis estaría genial, e se non, pois claro, sácalos e consúmeos, aínda que sean tiernos. Pois nada, eso. Boa semana, miña querida xentiña, que a min pásame esta hora, pásame voando, sempre me pasa voando cando estou a falar, debe ser porque me gusta falar. Ora vou editar o vídeo de SES, sí? Ala! Miña querida xentiña, vémonos por aí esta semana, vou a estar dando unha charla, vou avisar, bueno, hei no de poñer nas miñas redes, pero vou vos avisar, vaime mal o teléfono. En Santiago, vou estar dando unha charla en Santiago o sábado, día 6. Por se andades por Santiago, xa vos direi en donde, a que hora e todo eso. Está dependientes, veña. Coidádevos. Hasta a semaniña que ven.